Benvidos, Santiago, sí. A verdade é que é unha maravilla descubrir a xente que o mellor non estaba a chamar a túa atención, pero que de, de daste conta que están a facer unha chea de cousas. A mí pasoume con Borja Salgado, que é o, o convidado de hoxe, que pensaba que era actor, pero non é non solamente actor, é actor, é profesor, é, é dinamizador. Borja, benvido. Eh, boas tardes. É un placer atoparte. Igualmente. Porque o certo é que eh, hai moita xente que está desafacida. Ti unha, facías unha broma, non? Antes de xusto comenzar a entrevista, que dicías, os da ESAD, que é a Escola de, de, de Teatro de, de Galicia, non? Sí, de arte dramático. De arte de dramático. Es. Eh, somos como unha mafia, non? Pero o, certo é eh, que só so isto unha xeración nova formada que está des a manter vivo todo o tecido, parte do tecido cultural dun país. Sí, porque, bueno, empezamos agora varias promocións e, claro, temos que abrirnos camiño e vamos facendo cousas aí onde podemos, claro. Por que un quere ser actor? Por que un quere ser actor? Boa pregunta. Pois eu supoño que, como dende neno un extrovertido, sempre, sempre me chamou. A min picoume a agulla no, no, instituto, no Rosalía de Castro, que facía teatro aí, na actividade extraescolar. De feito, lembro que ás veces eh, eh se tiña fiebre, pois eh, facíame o maulítico para, para non ir á clase. Pero si sí para ir a teatro. Pero para ir a teatro non podía perder. <laughs> sí, sí, recuperabas as forzas de, de donde fose. E, e ese foi un pouco, o, porque o sea, non tens un discurso así como os grandes actores, pois, pues, isto vale, por exemplo, Penélope Cruz, que di, cando vin ata me dime conta que quería ser actriz, Eu foi a rei desta actividade extraescolar. O temos o caso contrario, non sei se unha película que agora está moi de moda, que se chama The Room. Sí. Vale, pois en The Room o... o o, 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 o coprotagonista da película o rapaz novo bode... di, que quixo ser cando viu solo en casa a, a película de, de pois sí, sí, sí. pues eu si, sí, sobre todo foi, foi por eso porque sobre todo aí encima das tabuas sinto moi cómodo e moi a gusto, verdad e E como se comunica eso a unha familia? Pois pues, no meu caso, na miña casa, a verdade é que a miña nai sempre me apoiou. Viron, viron que era un proceso. Se, supoño que non lle non xes asustou, porque xa me en trazas aí eh, e entreime de que existía a Escola Superior de, de Teatro ali en Vigo. Fixen as probas e eh, eh, ata aquí. Mira, a cousa, eh non non ves para falar de da túa vida, que podemos falar da túa vida e eh, de e de todo o proceso que leva un a ser actor ou a formarse, que podría ser unha entrevista moi interesante para moita xente que este a, a pensar en emprender un camiño similar ao teu. Pero ves falar do que ti estás a facer neste momento, uh -huh. que son varias cousas. Si, sí, estou metido en varios proxectos, si. Eh? Que remedio, si non, a ver como se come. Si, sí. <laughs> <laughs> tal cual, tal cual. O mundo do actor é, é complicado. Comezamos polo máis inmediato, por exemplo. O máis inmediato é que, a partir do día 24 do 24 de xaneiro, do mércores 24 de xaneiro, todos os mércores na regadeira da Adela, vas impartir clases de teatro. Correcto. Si, sí, é eh, un curso de iniciación teatral. Eh, o pues... sea, é de iniciación, cocal está aberto a todo o mundo. Si, sí, si, sí, non son ten que ser xente que teña experiencia no ido teatral, senón está aberto pois a educadores, xente que se que poida romper barreiras a nivel oral que se queira pois soltar un pouco e dinamizar co seu corpo, co súa fala, descubrir ferramentas para poder expresarse, vaya, a través do xogo, por suposto. Que isto é eh, é moi válido en calquera campo, non hai sí, que simplemente sí, sí. Ser, ser actor para Eu penso que é un profesor, persoas que se dedican a falar de ao público, pois para para romper esas barreiras corporais, pois sempre veñen ben, vamos. Expliquemos onde está a regadeira dela. Pois a regadeira da de dela está susto encima do bar embora, que de feito o bar embora é bastante coñecido aquí en Compostela. Eh, estamos Pensame, justo enriba. Isto non sei sé si se é moi galego, moi español ou moi de Compostela. Isto explicar, porque eu fago, ¿eh? <laughs> explicar espazos por bares. Si, sí, está na rua Transanfid eh, Solovio, creo que se chama. Si, sí, a Pilla, sí, ten un nome complicado. Eh... Outros xeito se non sabes onde queda embora, é eh? Facultade de de Xeografía e Historia, non sei sé si se agora Xeografía e Historia. Sí, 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 Facultade de Xeografía e Historia. A porta principal non, o lateral onde está a cafetería. Pois se vos poñedes nesa entrada, mirades para o frente aí como unha especie de costiña que vai levar a praza, pois non vos metades na costa. Na parte de abaixo hai ali como 4 ou 5... Si, na parte de atrás da plaza abaste, justo. digamos. Hai como 4 ou 5 portas e unha é o do embora e o lado está... Si, xusto hai unha escaleira para subir para arriba encima do bar e aí está... Está a regadeira. Si, que a regadeira inicialmente empezou é sen... empezou, eh, unha casa de microteatro, de microartes, eh, o cal agora levo con que estou involucrado son toda Margarita Morelo e, e Bea Lorenzo e este a vez decidimos facer uns cursos e temos un un amplo abanico de dez cursos, de feito. Vale, falaremos deles, primeiro vamos a falar deste, sí. a explicar. Eh, todos os mércores, a partires do 24, son dúas horas a semana, ¿no? do, do, o, eh, dos mercores, non? Correcto, os mércores. Os dous mércores, non, dúas horas os mércores, claro, cada mércores dúas horas. Correcto. E vai ata marzo. Si. Sí. E cada mes son 30 euros. Sí. Está estupendo. Eu creo que sí. Está estupendo. E, <laughs> eso, se vos apetece facer teatro, se vos apetece facer teatro con alguén que é un profesional que entende do, do tema, pois, pues eso, Borja, vai dar a partir dos 24, todos os mércores, dúas oriñas de teatro na regadeira Adela, por 30 euros o mes. Este non é o único curso que haberá na regadeira. Non, temos montase de vídeo pilates, eh, técnica vocal para cantantes, iniciación á guitarra, eh, danza tribal... ¿Danza tribal? Sí. Eh, que máis? Eh, escrita dramática con Roy Vidal. Temos tamén... Ah, Roy Vidal o de... Ah, moi ben. Escrita dramática, sí. E despois temos outro tamén de percusión do folclore ao teatro. Tamén combinándose un pouco os dos eidos musicais e, e teatrais. O sea, que vai haber opcións de facer eh, todo tipo de formacións, non? Uh -huh. Eh, vai haber opcións, eso na, na regadeira Si, se alguén está interesado Se me permite sí. O correo é arregadeiradadela.escola arroba gmail.com Aí te, eh, tedes toda a información Poñedesvos en contacto con nós horarios, matrículas, cursos e de todo. Pero bueno, os precios máis ou menos oscilarán sí, sí, ao redor de do que estamos a falar. Van a ser asequibles. Correcto. Eh, vale, aparte do, do curso da, da regadeira, que falare, volveremos a, recordar, a, a lembrar, lembrar bolo, eh, que será todos os mércores a partir do 24 por 30 euros o mes, eh, dúas horas cada semana, ata marzo. Aparte disto, ti tamén unha compañía. Correcto. Chama Saldo Teatro. Sí, é unha compañía que naceu a finais de 2015, pero empezamos a a empezar a actuar no 2016, cunha peza que se chama Butter, que na súa versión trailer, que é de microteatro, os primeiros 15 minutos do espectáculo xa levamos como máis de 20 bolos. Ajá. E así o máis en, senlleiro, o máis potente que fixemos foi no Fiot, este último en Carballo. Eh, moi contentos coa experiencia, verdad? E agora queremos estrear a parte enteira do espectáculo. Ah, porque so... a toda vara o que diste? O tráiler non sí, é... para pillar así un pouco o público sí. que se for enganchando coa peza, na que somos eh, Surso Barcal e mais é unha interpretación, na dirección temos a Bea Bravo. E é un texto de... Eh, Roberto, de Salgueiro. Roberto Salgueiro. Correcto. E de que vai? Pois é un cura, é un fontaneiro, atascase o váter da San Cristía, Entón este, este, este cura chama o Fontaneiro para que veñe desatascar o váter, porque se atascou. E ambos os dous quedan pechados dentro, unha comedia claustrofóbica. Ajá. Cun tinte así bectiano, bec así tal. Eh, penso que está moi divertido, esperamos que a xente se anime. E eh... tienes eh... o Fontaneiro? Non, eu son o cura. Tienes o cura. <laughs> es urso é, é, o, e o Fontaneiro. E esperamos estrearlo, se todo vai ben, en febreiro. A versión larga. Ah, bueno, xa non queda nada. Non, non xa non queda, queda pouquiña. E isto co que está agora en, en saldo teatro. Correcto. Sí. E aparte tamén temos unha peza de microteatro que fixemos on de feito eh, que se chama Limpeza con José Gregorio e Maiseu, que son dous lionquis nun desván e dirixidos por Sousa Barcala. Aha. E neste caso o texto era vosso? é, eh, eh, unha dramaturgia de surso a través dun texto de Rubén Ruibal. Ajá, vale, moi ben. O sea, vos ides, en cantos textos ides, os grandes, eh? Sí. Entendo moi, moi premea, tanto Rubén como Roberto... Sí, intentamos, eh, dende a compañía, sempre intentamos facer textos daqui, de Galicia. Porque nos interesa máis facer autores contemporáneos e que podamos contactar con eles, falar con eles, para non ser importante. En que vos diferenciades? Porque sempre que a xente fala de, de, de compañías teatrais, uh -huh. sempre fala de, sempre non, cando cando unha compañía se presenta sempre ten ten con proxectos como moi ambiciosos, non? Uh -huh. E vos ao final eh estades apostando polo que ti me contas, polo microteatro, pezas pequenas, un pouco indo sí. medrando a modo. Si, sí, porque preferimos dar pasiños pequenos, pero firmes, que involucrarnos en grandes proxectos que logo non non cheguen a bo porto. Entón ese é un pouco a nosa a nosa maneira de ser de velo. A xente confunde ser actor con ser famoso. Sí. <laughs> Pensa que é a única saída. Que... E hai moitos... Tampouco che digo que, que a ninguén, eh? No. Pero digo, eh, tío que ao final eh, estive estudando nunha escola... Hai moita xente que se achega a interpretación como unha fonte de recoñecemento público. Na miña experiencia, os meus compañeros e as miñas compañeiras, por sorte, non, non vivín nada diso. A xente tiña claro que tiñamos que que bregar o que comentabas ti de comezo, que é un camiño duro e, e que é unha carreira de fondo. Que tens que estar bregando, e ir facendo proxectos, movéndote para chegar a, a facer cousas, senón... E que as veces tamén parece que, eh, ou a sensación que se pode ter, non? Que eh, os actores son actores para acabar traballando nunha serie ou en películas. Si, sí, sí, eu penso que a nivel popular é un pouco a saída que se pensa de primeiras, pero bueno. Eu entendo que unha serie dá... Da un pouco de tranquilidade económica si, sí, sobre no? se todo iso, si sí. se se vai ben, pois sabes que durante x tempo vas ter un ingreso constante si, sí. Sí, por eso eu penso que moitos dos meus compañeros e das minhas compañeras temos outras no meu caso, por exemplo, o tema de, de pedagogo teatral eu dou clases de actividades extraescolares en varios coles, en varias asociacións entón, claro, tens que estar movéndote e facendo cousas, non solo pensar ala, vou ir a Collero a Goya porque senón... <laughs> O sea, ao final, claro, tens que o que sabes, tens que diversificalo. Hmm, tamén facer animación, o sea, fago moitas cousas, a verdad. E, e tamén o certo é que non é o mesmo eh, facer un curso como, como que vas a facer na regadeira da Adela, esta era un pouco a excusa de traer a, a Borja Oxe a, o programa, porque a partir do, do día 24, do mércoles 24 de, de Xaneiro, na regadeira da Adela vanse impartir eh, unhas clases de teatro, vainas impartir el, unhas clases de teatro para todo tipo de público, son de iniciación ao teatro, co cal non ten que ser vostede eh, Marlon Brando, o sea, o único que ten que é ter ganas de facer teatro e aprender, e, como dicía el, dende, den divertimento, dende, dende ocio. Pois vamos a facer unhas clases de teatro que van durar unha hora cada... Dúas horas, dúas horas, perdón, duas horas, perdón, dúas horas, e eh, teñen un prezo de 30 euros o mes e van ser de xaneiro a marzo co cal, se si ten aí esa, esa formiguinha que, que lle apetece non o duvide vai axudar moito a perder pudores, medos e, e tensións que, que acumulamos Si, sí, eso que se vai tratar neste curso sobre todo a través do xogo aprender ferramentas de expresión corporal de técnica vocal eh, para eso, para romper barreiras comunicativas sobre todo Hoxe no programa, como dicía, estamos a falar con Borja Salgado. Facemos un pequeno parón nesta conversa, imos a librería Couceiro e continuamos a, a, a falar con el porque tennos que contar a ver que fai un rapaz daqui de Compostela eh, organizando cousas en Noia, pero isto a volta. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Oxe en Couceiro o tamaño importa. Eso sí Porque claro, é que son Co todos. Comentábamolo antes que a verdade é que sí, nem que fixes a propósito, pero si, sí, son Porque contundentes todos. Porque os que non pecan de grandes, pecan de de gordos. <laughs> sí, Co cal eh o certo é que calquera das tres Sí, igual para levar os, os tres xuntos, no, no, non É eh, de... <laughs> complicado, pero calquera das tres narracións que se fan neles require dese de tamaño para contar todo o que se quede contar. Comezamos cun tema de absoluta de absoluta actualidade. Pois si, sí, Meiras, un pazo, un caudillo, un expolio de Carlos Babío e Manuel Pérez Lorenzo. Bueno, pois eh narra, sabes, é o que ti decía, é sí. contundente porque narra toda a historia do pazo, di, Justo, di, dende... di, de o principio, xusto, conta dende de onde saliu Inda que o a parte máis importante se refire á máis coñecida, digamos, eh uh -huh. Comeza, bueno, de una, creo que mediados do século XIV, datan a construcción sobre os anos 70 do século XIV, non? E a partir dai hai moi pouca información ata que pasa a formar parte da, da familia dos, dos antecesores de Emilia Pardo Bazán. Uh -huh. E despois, bueno, si se fala da, da época da Condesa de Pardo Bazán. E logo xa pasamos a... Bueno, a cando... Ten moitas cosas curiosas este libro, ten moita documentación... Eh... Moitísima, eh? porque Moitísima. incluso de, de trae pues, sabes, as folleñas nas que se documentaban todos os cartos que se iban recollendo cando foi esa sup suposta donación. Non, non, aparte, bueno, eh, vese como vese que un traballo claro sí. eh, e directo, chamase Meirás un paz, un caudillo, un espolio, e eh, despois podedes atopar dentro eh, cousas moi curiosas, como por exemplo, que un xornal dos anos 50... 59. Do ano 59, pois, eh, cando fala das famosas estatuas do mestre Mateo, que hoxendía están en litixo para que volvan a quen lle pertencen, Eh, contas en ese xornal de 1959 que se, ven, se venderon por dúas pesetas, que por moito que dúas pesetas naquel momento fosen carros <laughs> oh, sí. non chegarían, pero nin, sí. nin por asomo o valor que... Que, sí, ti... que poderían ter xa naquela época bueno, E más, nes, no máis, mateo, nesa no. época di pola irrisoria sí, o artigo pola irrisoria. di pola irrisoria E despois conta outra cosa moi curiosa que non chamou a María a máis a mín atención que no tempo no que a familia Franco vivía o dictador e a, a, súa, a súa familia vivía no, no Pazo de Meiras para a filla fixeronlle construir como un minipazo a típica casiña sí, que hoxe en día teñen os nenos e as de menas bonecas, pero... de bueno, un pouco máis de, bueno, grande de, sí, de xogos, casa de xogos casa sí. de xogos que estas veñen como prefabricadas son moitas sí. Son de plástico bueno, pois non, isto construíuse ali eh, no si na parte de atrás. Na parte de atrás construíse eh, como unha pequena casiña para que a filla do ditador eh, xogara. E o que nos chamou a atención, xa non era iso, que tamén nos parece bastante sí. bastante curioso porque moitas familias non tiñan nin esa casa. No, é que lle chamaron o paciño, pero o paciño sí, sí, en, sí, galego, en galego. en galego foi unha das cousas que comentábamos que nos sorprendía. Sí, sí. Bueno, ¿no? O mundo, mira, a todos os ditadores dit, teñen contradicións. Pois pues si, sí, a verdade que un pouco sí, pero O Paciño, co que lle gustaba Ahí. o galego a Franco. O galego por iso. <laughs> Moitas cousas interesantes aí. Miras, un paz, un caudillo, un espolio de Carlos Babío e Manuel Pérez Lorenzo e a verdade é un libro absolutamente documentado eh, con prensa, con documentos, con fotografías, con eh, todo o que eh, se refire a, a este lugar e se queredes ser uns expertos ou coñecer toda a historia que hai ao redor deste, deste lugar que para moitos, tamén se dime ese artigo, era o lugar onde os franco eh, gardaban realmente era como unha especie de almacenaxe <laughs> de todo, de, de obras de arte e de demais <laughs> que ian desaparecendo cara ao estranxeiro. Estamos falando dun artigo dos anos 50, dos anos 59, dun xornal que se chamaba Mundo Obrero, non? Mundo no? Obrero. pues, bueno, como ese artigo, hai centos eh, neste traballo absolutamente ben documentado de Carlos Babío e Manuel Pérez Lorenzo. Me irás, un pazo, un caudillo, un espolio. E imos a outra construcción moi galega. Eh, Bueno, eh, temos falado algunha vez, porque é certo que non hai moito sobre este tema, sobre os sorrios non hai moito, e eh, teñes saído cousas, pero sobre todo... É curioso estudios... como é o mundo do, do orrio, que, que haya, que, haya, tan pouca documentación, co que supón un orrio en Galicia. e eh, que en Galicia por eso mismo, e este é precisamente un Atlas de Orrios de Galicia, de Carlos Regueira, unha edición bilingüe, eh, decía que si houbo outra, algún outro estudio anterior que quizá si sí, tiña máis páxinas, e uh -huh. facía máis estudio do propio orreo, do... non sei como explicálo, digamos que tiña máis texto, por decirlo sí. algún xeito, explicando que son os orreos e as distintas construccións e neste caso o que abunda fundamentalmente é a fotografía. Ten moito texto, pero sí, sí, ten sí, moita pero fotografía. Ten fotografía. Volvendo á orixe do, da sección de hoxe, tamén o tamaño importa, porque eh, todas as vilas teñen o máis grande de, de Galicia. si, sí, sí, aquí hai un montón delas, eu eh. non sabía que había tantos, tan grandes. Claro, sí, sí, <laughs> no, una... o máis grandes están tal sitio, o máis grandes sí, están e... sitio. Sí, pero mira, podemos mirar, eu sei que estive mirando e chego pois eu pensei que coñecía dous ou tres así bastante grandes ou algún máis, pero non, hai moitos máis. Hai unha É un libro que tres anos, tres anos eh sí. eh fabricalo, construílo, escribílo, porque ten moito de, como dicíamos, documentación, fotografías. Mi madriña mira, pues, Pero ti mira, os singulares, xa mira xa os sitios todos claro. os que están marcados son os singulares, non? Pero incluso é que hai moitos que non coñecemos seguramente porque son particulares. Claro. Entón aí xa non hai, pero mira, claro. todo isto son que mega horreos. Mega des, ¿no? Son todos horreos moi grandes. Pero Galarilla. que vemos aí é que moitos son particulares. Unha construcción uh -huh. típica galega, o Orrio Atlas de Orreos de Galicia de Carlos Regueira. É unha edición bilingüe, absolutamente ben documentada, con unha xa de fotografías. É fotografía. un libro maravilloso. Que bonito este. Non sei se vedes. está como pintado en azul. Como eh, pintado en azul. Pois que paga moito a pena. tamén é moi didáctico e moi sinxelo de... Está como moi ben explicado. Hola mundo. Y logo, pois pues, traemos isto. Este infantil que non eh normalmente presentamos libros galegos ou en galego, este non é non é galego, pero un canto ás linguas. Pero ten algo, pero ten algo en galego dentro. Un Porque, eh, Hola, mundo, é un canto Porque eh Hola mundo e é unha amenaxe ás linguas e povos do planeta. Y enton, está moi ben feito, vai, vai traiendo... feito con con, sí, con, con as pequenas con solapas que hai que Ahí levantar e sí. debaixo baixo pois explícache. Por exemplo, falache ou ponche o número de habitantes que ten cada lingua. Claro, di o portugués de Brasil uns 250 millóns de habitantes. A min chamou má atención, 250 mira. 250 millóns, eh, que, si, Referente ao pues, portugués. Perfectamente en galego, eh. Referente ao portugués, si sí, despois tas frase de galego. <laughs> eh, por exemplo, eh, aquí cando chega a Sudamérica di Eh, en este continente, o portugués solo é o idioma oficial de Brasil non en non obstante, sí, eh, non se din embargantes, dise, bueno, de porén. Non sei. Sí. sí. E sí. que nembargantes non se di, pero é outra historia para outro día. Di, dado o enorme tamaño do país e a súa gran poboación, hai máis sudamericanos que falan portugués que, que español. Claro. Ves? O tamaño sigue importante. Sí <laughs> pois pues bueno, a, a cuestión é que iso é un país que, ou digo é un libro que ven por eso, por continentes absolutamente didáctico, por exemplo aquí no, pero... Eh, cando chega a Groenlandia no, por exemplo eh, di mmm, buf. En groenlandés, non sei sé si se diría así. Non sei, pero isto, normalmente, neste caso non sei, pero aquí todo isto se si levantas entre, entre paréntesis eh, a, a, a pronuncia, a, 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 vale, a transcripción pues... máis ou menos da pronuncia. Aquí non, pero di, como te llamas, non? En alí no idioma de Groenlandia, que sería Kanok ate karpit, non? E a resposta, se alguén che pregunta Kanok ate karpit, ti tes que dicir Imik a karpunga María. E <laughs> xa está. Ti con este libro podes ir a calquera parte do mundo. Bom, o, libro de peto tampouco é tampouco. para andar cargando con el, pero bueno. Tampouco é, pero, pero bueno, pero o básico... Pero sobre todo para coñecer que hai moitísimas linguas que nin siquiera sabemos que existen. Xa non é que nos hai má falar, así que nin siquiera sabemos que existen. E eh, mira, esta parece unha galega. Sí, porque xa, xa che dixen que claro. non era un libro galego, pero que algo de galego saía dentro tamén. Hola mundo, unha amenaxe ás linguas e povos do planeta. A verdade é que ben bonito... Eh é absolutamente é, é como moi orgánico para tratar tanto callo, sí, moi sí, sí. mm. que poteras, patiño, sin mirando. A verdade é que e aparte de esos libros como que, bueno, que teñen así como que lle poden gustar a moitas sí. idades. Bueno, a partir como de 10 anos, 8 ou así, sí. pero despois ainda... 8 anos, eh? a partir de 8 porque da que non, é dicir, con 8 anos xa teñen máis ou menos mm. unha idea do que o atlas dun. Entón, e ten un chea de de eso, muy, de de iso piñas que podes ir subindo e aprendendo tamén tiñamos este de Susaeta e uh -huh. tiñamos este Atlas dos Orreos de Galicia de Carlos Regueira un libro absolutamente ben documentado e aparte, ah, non o dixemos Carlos Regueira é o autor, o editor todo, si, sí, é unha edición de autor, o autor das, é o editor, é o, é, é o autor das fotos e dos textos a verdade é unha edición de autor pero moi, sí, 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 moi, sí, moi ben feita e si queredes sabelo todo O redor do Pazo de Meirás, pois tedes que ler este libro de Carlos Babío e Manuel Pérez que eh, chamase Meirás, un pazo, un caudillo e un espolio, publicado pola Fundación Galicia Galiza Sempre. Gustárrome moito, eh. Bueno, pero pero hai que, que no levalos en varios días. Non en ata vindeira <laughs> semana. <Ata> en <vindera> <laughs> Polas se eh, eh su trama principal eh, eh, viene relacionada con un periodista alemán, friedrich koenig, que lleva muchos años eh, recorriendo rusia como reportero. es un periodista de raza de los de a pie de calle. él dice que sus compañeros de trabajo son la gente de la calle y su lugar de trabajo eh, es la propia calle. Eh, un, se involucra en una historia triste, que es la, la muerte de un obrero, y, y, y se compromete un poco a ayudar a su hermana en a, vengar eh, la muerte del hermano y eh, en relación a ello se involucra con los grupos revolucionarios a los que pertenecía el hermano asesinado. Eh, esto destapa toda una eh, cadena de corrupción en la policía zarista. De, eh, involucra personajes históricos como Rasputin, con lo cual nos eh, acerca mediante unos flashbacks a su historia eh, ficcionada pero real, de anterior al, al momento de su encumbramiento, y entran en, en el mito y en la leyenda. Y eh, de, eh, describe pues, eh, toda la época, todo el momento de San Petersburgo en, ese, eh, en, en esas circunstancias, en ese momento hay una parte importante de acción. Eh, ...de persecución, hay una parte importante de intriga. <laughs> Digamos que el núcleo, el, el detonante de, la, de toda la trama... ...es el Domingo Sangriento, que para quien no lo sepa... ...pues es una manifestación pacífica que hubo... ...frente al Palacio de Invierno de los Ares ...y que fue disuelta con los cosacos a a lo bestia, digamos. Hubo un montón de muertos, eh, detenidos y tal. De ahí ese es el detonante para contar la historia, la trama que a mí me surge, con algunos flashbacks más históricos porque al eh, incluir personajes del estilo de Rasputin eh, que, bueno, están ahí, que es una, una, una rueda más del engranaje de la historia, pues eso te obliga a tener un rigor histórico y a, y a de, bueno, remontarte un poco a, a contar su historia, ¿no? Eh. putin no es un nombre, es un apodo. Eh, significa un depravado. Él era un delincuente, era un cuatrero, era un, vamos, eh, vivía en una aldeucha de Siberia, era, un, ah, era la cosa más despreciable del mundo. Bueno, eh, la historia nos dice que en un momento dado um, se convierte, <laughs> Le, ve la luz, ¿no? De alguna forma. Entonces yo he ficcionado porque claro en en esto sí que tiene parte novela histórica. En novela histórica tú ficcionas la, la historia, ¿no? los hechos históricos. Entonces, yo enlazándolo con la trama principal y con los elementos que hacen de engranaje de la trama principal, ficciono cómo es su conversión. Entonces cuento su periplo por, por Siberia, por los monasterios donde aprendió toda la mística. Él viaja por Armenia, por Oriente Medio, o sea, se empapa de todo el misticismo y las ciencias ocultas muy propias de Oriente, ¿no? o, de, o de, eh, el cercano Oriente, la zona de Armenia y tal. Lo enlazo con la aristocracia, es decir... Eh, la corte zarista, sobre todo por parte de la zarina, era muy proclive a por un lado al misticismo y, a la, y al sentimiento religioso exacerbado, católico, bueno, cristiano ortodoxo, claro, pero eh, bueno, era, era la corte de los milagros, o sea, eh, eh, allí pasaban todos los magos, todos los videntes, todos los eh, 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 era muy había una parte de la corte muy dada a, a, a las ciencias ocultas, a, al misticismo, a la, a la parapsicología. Entonces, partiendo de que una novela tiene que entretener, tiene que ser un medio de evasión y, y, y de disfrute personal de esos momentos de lectura, eh, eh, pienso que el haberlo ambientado en esta época me permite jugar con eso que yo juego siempre en mis obras, que es eh, que eso sí es muy de novela negra, que es el enfrentamiento entre el bien y el mal, y sobre todo la indefinición entre el bien y el mal, dónde está el límite, eh, quiénes son los buenos, quiénes son los malos. A veces poner etiquetas es complicado, porque sobre todo en mi estilo, que es bastante... Eh, parto de la novela negra, de hecho mis obras anteriores son mucho más cercanas a la novela negra, no a la policíaca, pero sí a la novela más oscura, más de, más de suspense. Esta es una novela que tiene un, es un thriller, que es una palabra que engloba un ámbito bastante amplio de literatura, y además me viene muy bien su acepción en inglés, que es tu thriller es emocionar, porque ante todo, aunque sí que es una novela de corte histórico, es un thriller de corte histórico, que tiene una parte, una historia romántica importante, que tiene una parte oscura, que tiene una parte de intriga, de persecución, de... pero ante todo es una historia de emociones, es una historia de pasiones, de, de sentimientos eh, muy fuertes. <laughs> Oxe no programa estamos a falar cun actor que se chama Borja Salgado Que é un actor dos de verdade, non digo que o resto non o sexan Pero digo dos de verdade porque son esta xente que ama tanto a súa profesión Que diversifica todo o posible o que, o que lle poida aportar estes coñecementos E entón entre as cousas que vai facer próximamente Pois é impartir un curso de teatro na regaíra da Adela Que é un espazo que está terve lavar e é o máis Inxelo no lateral detrás da Praza de Abastos, tamén é o máis Inxelo Eh, como é? Tras tras San Fiz o lobio, San Fid... San Fiz, que nome tamén. Sí, sí. creo que se chama así, pero non estou seguro. Ah, mira que fácil. Onde estaba colocado Belén, a igrexa, claro, sí, a igrexia. Pois detrás, detrás dessa igrexa é onde está a regadeira dela. Mira, o ceo e inferno. <risa> <risa> bueno, si sí, un pouco un símil. Sí. Non digo como sí, se xa pero tenes <laughs> así un punto máis gamberro. Sí, máis picarón. Máis E entón aí vas dar uns cursos de teatro, uh -huh. como dicíamos, para todo tipo de público. Correcto. Un prezo de 30 euros, de xaneiro a marzo, e que vai ser unha cousa moi divertida. Penso que sí. Que a xente non teña vergoña e que acuda. Esperamos que si sí. Bueno, que, que fasen noia cada ano? Pois en Noia, xunto con Luís Martínez, que el ten a compañía Valla por Dous Teatro, en o Saldo Teatro, pois coorganizamos eh, os dous xuntos un festival de teatro breve, uh -huh. que onte foi a súa so, segunda edición, que contamos co apoio do Liceo de Noia, esperamos que asa moitos máis. Pois ao final, o que, o que facedes é un pouco, eh, con toda a distancia, non daqueles cómicos que chegaban aos pueblos, non montaban a xenteo casillas, pero tamén volvedes levar Porque sí que hoxe en día, pois por exemplo, a GADIC ten uns circuitos, non? Circuitos uh -huh. de teatro e que si sí que o, o teatro ás grandes compañías chegan a todos os lados. Uh -huh. Pero ao final moitas veces, pois si sí que hai unha programación, pero vos facedes ese outro teatro, non? Ese sí. ese pequeno teatro, esas compañías con mellor non teñen esa cabida aínda. Sí, pero bueno, ahora co que che comentaba de Vater, sí que esperamos entrar aí nos auditorios tamén. En ah, eso sí. De... Claro, que non está... Non, non tedes por que deixar de facer unha cousa. No, no, claro. por suposto, por suposto. Sí, eu penso que é unha, unha oportunidade para xente que comezamos moi interesante. De feito, no este noia levamos cinco pezas eh, de 15 minutos, entón, ao final, tes como un gran espectáculo dunha hora e media, claro. na que a xente pode ver así un pouco de teatro variado. Neste último, por exemplo, tivemos a Kira, eh, tivemos a Faunos de Vigo. A Intendinche tivemos Shakira. Akira, Claro, Akira. que, <laughs> Akira, sí, sí quen é Akira, pero que, <laughs> pues por la pronuncia de Intendín, tivemos Shakira, decía que no, no, ver, vale. <laughs> no nos dá o caché, pero... Mm. Si, queres, eh, a... <laughs> si queres Shakira, vira a noia... Pues, non temos problema ningún. Sí, sí. Eh, despois tamén están Medievándalos, que fan teatro en verso, en castelán, medievalesco eh, temos tamén e que non me quero esquecer de ninguén que senón Pois me estás metendo un fregao porque isto acordase de todos los... Son cinco, a ver, sí. teñades a... a os do... a Valla por dous teatros sí. con eh, Faunos de Vigo, Medievándalos Eh, Akira, Akira? e nos E vos, xa estades sí, ben. Os cinco Mira, isto é o, o que facedes en Noia Tamén está a, a vosso, o vosso grupo Saldo Teatro E despois está a parte didáctica túa eh, cos nenos máis pequenos, non? O sea, nos, nos, nos centros, en diferentes centros de, de ensino. Eh, como se chega a unho? Porque, claro, ao final, tamén sempre pensamos que calquera formación teatral conleva a representación. Uh -huh. non, claro, dependendo das idades, eh, como, como traballas iso? Si, sí, digamos que o tema do espectáculo final de curso non o, te, non o fago con todo, porque tampouco penso que, dependendo da idade, tampouco penso que sexo so final máis, uh -huh. máis interesante as veces. De feito, a través do xogo, trátase de que os nenos empecen a ver as súas mecánicas de movimento, eh, de comunicación entre eles, a través do xogo. Entón, fago, as, dependendo da idade, pois sí que claro que dinamizo dunha forma ou doutra. Pero dende que idades lle das clase? Pois teño nenos de infantil, ata son... de 4 ou 5 anos. Uf! Sí, sí, sí. Captar a súa atención. Sí, pois de momento, eu paso moi ben con eles, aprendes moitísimo deles tamén. De feito, na, na carreira tive un profesor que me dixo unha cousa que me marcou bastante, que foi... Tiñamos... Porque, claro, a escola ainda non estaba na súa sede oficial ali en Vigo, entón estábamos nun edificio que tiñamos a través dunha venta eh, o patio dun, dunha escola infantil. E dix, chegade vos a venta, mirade aí os nenos. E claro, es... os, nenos o que teñen esa capacidade de sogo, que non se... non, se, non filtran a través do, dos presuizos, entón... Eu penso que un actor ten que ter ese punto tamén, non? De non autosulgarse, ser participativo. Entón cos nenos aprendes mo golllón. Entón facer teatro xen día faite máis libre. Eu penso que sí, porque me dedico o que me apasiona e o que me gusta, entón que máis podo pedir? Pois, eso, que máis podes pedir? Que que cales son os plans de futuro? Aparte si sí, xa me contaches, facer eh dese texto de Salgueiro, facer a versión de Bater, facer a versión a versión longa, pero mm, teatro sí, teatro, tele, cine, pois no eido no audiovisual, audiovisual eh, fixen algunha curta, algunha colaboración con CTV, sobre todo, Eh, bueno, algún casting estou facendo, a ver se hai sorte me chaman. Pero, mentre tanto, se non seguimos facendo, facendo teatro. Sí, porque o teatro é o que máis me apasiona. Apostas pola comedia? Sí, si, sí, si. Sí. Hai como unha reivindicación da comedia, non? Bueno, eu tampouco son ou comedia, drama, tal. Eu penso que é máis difícil... Non me quero meter en camisa de once varas, pero, bueno, facer rir é complicado. É complicado. E sí que penso que, que está ben, que é un senero que me gusta. Volvemos ao principio, non? Aquelo de sodes unha mafia, non? Os, os, <laughs> os, da, os, da, xar. Pero, pero certo que é que sodes toda unha xeración que, que estades a traballar moito, que dicíamos antes, non? Sí, Por... un... Eu sei linda aquí da promoción, eh, cada vez somos máis, eh, de feito horas... Estou pensando, de... hai xente que o centro dramático tirou deles eh, para montaxes, eh, xente que está a facer series, xente que está a montar compañías, xente que eh, está facendo cousas de música e tamén de, de teatro. Sí, porque como teñamos unha, informa... formación bastante amplia, ampla, tiñamos danza, música, canto, entón, e despois tamén o que treca cada un deseu, non? Que Eu, por exemplo, tampouco, cando entrei na escola, tampouco me veía así moito no, no ido da formación, o sea, de ser profesor, e agora estou moi, moi cómodo. Porque cales son te... as túas bazas? Cal é o teu forte? As miñas, o, o meu forte. Home, son expresivo, penso. Que tal que se cantar? Bueno, regular pero eh, o vos que ten asistir a unha a, a formación, o vos que ten a formación é que aprendes, non? A, a polo menos defender. Si, sí, para defender unha cousiña cantada si sí que teño aí claro. un recursos, por claro. Sante, sí. Pero isto por formación, non? Claro, ¿no? claro. Despois temos esgrima, danza, imagínate, temos performance, o sea, tocamos moitos, moitos paus. De feito, eu cando entrei na escola non, non sabía que tiñamos un abanico tan, tan amplo, de, porque despois tamén está o mimo dentro, dentro do teatro sexual tamén hai musical, o sea, hai... no teatro xa hai moita, moita variedade. Ao final todos temos tamén eh, unha imaxe na cabeza non de, das escolas estas de, de teatro un pouco como, como a peli aquela da Alan Parker, non como fama. Sí, sabía que... Claro, que... porque é <laughs> <Sí>, a <hay> imaxe é <laughs> máis icónica que todos temos na... Bueno, e claro, para os máis novos, o Padans tamén, sí, tamén, tamén nos vale. De... Tamén. Pero ao final, si sí que hai un punto moi creativo, pero tamén hai moito traballo. Sí, de feito, no meu recordo da época da escola, as veces quedabas do teatro ata saturado. Claro. Porque, claro, tiñamos clase pola mañá de oito e media a tres, imagínate, con un parón de media hora. E, claro, despois polas tardes tiñas que ensayar, pois que se o monólogo de voz, que se a escena de interpretación, que se a peza de expresión corporal. Entón, ao final, na escola pasabas casi todo o día ali. Entón, ao final, eh, Debbie Allen, a profesora de fama, que é de queréis la fama, pero la fama cuesta, ao final sí que era unha realidade. Cúmbrese en pouco, sí que se cumple. Era unha realidade. oi, un um prazer, Borja. Eh, Igualmente. Facemos memoria de todo. Facemos memoria de todo eh, que sigas cada ano a organizar ese, como se chama? Estenoy, Organizar ese, fest bueno, ese festival, ese, ese encontro ¿no? Sí. de diferentes compañías de teatro breve, que ao final que crean entre todas un gran espectáculo de hora e media, uh -huh. na vila de Noia. Eh, que saldo teatro estree neste 2018, fin en febreiro, pois pues a ver se si podemos que sí, Esperemos que si, sí. esperemos que si. Se bueno. te vai ben, cruzo os dedos. Ti avisa que iremos a a ver ese texto, ese váter que é un texto de Roberto Salgueiro, pero por fin a versión íntegra. Que tes outro texto eh pequeno, eh Si sí, que faremos aquí na regadeira tamén, ben. para que a xente de Santiago poida facela, limpeza, chamase. Limpeza. Que aí interpretas a un toxicómano, correcto. E na ou Ojonki, que tampouco sí. son nada de políticamente correcto, o sea, ou Jonki, uh -huh. vale é unha persoa con edicións, vale. E é que ás veces hai que dicir tantas cousas para que ningán se sinta ofendido e despois eh, que todos os mércores de dende agora, endo 24 ata marzo, na regadeira Adela vai eh, a impartir unhas clases de teatro. Mhm. Uh -huh. Fala ti que tamén falou todo. Vale, pois sí, que eso que se queredes apuntarvos eh, a regadeira.escola arroba gmail.com e aí tedes toda a información e para matricularvos. A parte hai máis cursos, eh? E ese en concreto de teatro é eh, un curso pois, para todo tipo de público, de iniciación. Non tedes que ser eh, xa actores consumados. Tedes simplemente que ter ganas de facer unha actividade, en este caso, teatro. E sobre que... todo xogar. Xogar. Mira, creo que non hai unha palabra máis bonita para definir facer teatro. Xogar. Borja, que vaya todo moi ben. Regresa. Vale, graciñas, vale. un placer. Regresa contándonos máis cousas. Graciñas. Xa sabedes, o que di Borja, hai que xogar, xogar moito na vida e un dos xeitos de poder xogar é facendo teatro. Unha opción do a partir do 24 de xaneiro na regadeira da Adela os cursos que vai dar este rapaz de iniciación ao teatro. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Se xa moi felices.